Os máis cinéfilos de Lugo foron os primeiros en ver o avance da curta feita pola TIC e os actores do grupo Pincha Carneiros, as ordes do galardoado director Oliver Laxe. A presentación do tráiler foi un dos grandes momentos na gala de clausura da 38ª Semana Internacional de Cine de Autor de Lugo, patrocinada pola Deputación. É un apoio á cultura, unha apoio á cultura de Lugo, e eu creo que é moi importante esta Semana de Cine de Autor en Lugo, que se leva moitos anos facéndose, e eu creo que temos que seguir entre todas as administracións apoiando esta forma de cultura. Esta foi unha grande experiencia tanto para os alumnos da EIS que traballaron as ordes de Oliver Laxe como para os actores de Pincha Carneiros que chegaron á gala acompañados por Pepe Villuela. Foi unha experiencia maravillosa. Dende o punto de vista práctico para os alumnos foi superinteresante. Eu creo que para os actores o mesmo. Tanto esos días que estivemos todos xuntos, ca tensión do rodaxe, que foi algo moi improvisado en un solo día. Foi posible gracias aos alumnos da TIC, da Escola de Comunicación de Son e de Imaxe, que fixeron un traballo maravilloso, volcáronse na rodaxe, foi unha experiencia magnífica. Pola gala de clausura desfilaron grandes estrelas internacionais, grazas á interpretación do plantel de actores do grupo Achádego. E mesmo un premio Goya, o que gañou Jorge Coira, coa película El Desconocido. Unha vez máis, a Semana Internacional de Cine de Autor foi unha das grandes citas culturais do ano en Lugo. Creo que a Semana do Cine é un referente xa no eido cultural de Lugo, porque estamos a falar da súa 38ª edición, evidentemente, pois isto significa que hai un gran traballo detrás, un grupo de xente que leva anos e anos traballando. A película peruana La Casa Rosada, de Palito Ortega Matute, encabezou o palmarés desta Semana do Cine de Autor. Gañou o primeiro premio na sección oficial, o ser a máis votada polo público. Con 7.000 espectadores, o balance desta edición é moi positivo. Que son fiel exemplo de do que dá en sí o cine en Lugo. Ten en conta que, aparte destas 103 películas que pasamos unha semana, están funcionando 16 salas comerciais tamén en Lugo. É dicir, Lugo é un potencial grande de cine. Este ano, tamén, o público de Lugo demostrou o seu interese polo cine de autor. Lugo estou ben cine e hai 103 proxeccións para escoller e vemos que a xente lle interesa. Faría falta un estudio sociolóxico, pero para nós témolo moi claro. O lume do cine hai que mantelo e nos levámolo mantendo 38 anos. O cine en Lugo goza de boa saúde e non só no patio de butacas, tamén do outro lado da cámara.